presidente de la Diputación, está siempre al lado de mí. O motivo deste acto é un motivo que, como se pode ver perfectamente, é a chegar o Ano Santo Compostelán, a chegar esa gran cita turística que ten Galicia, a un lugar como é o Concello de Pereiro, que non participa de ningún, ou non ten ningún dos camiños, dos diferentes camiños, pero que, sin embargo, non por eso se pode quedar fora do que é o espírito do camiño, do que é a promoción dos valores do camiño, e para iso fixémonos na man de un programa que é ese, o Teu Xacobeo, que é un programa da Xunta que trata de levar pois o camiño a lugares por los que non pasan.